A partir de hoxe até o vindeiro 11 de abril, a denominación de orixe Ribeira Sacra estará presente en Madrid no Salón Gourmets 2013. O salón desenvolverase no IFEMA, recinto feiral Juan Carlos I, e a denominación estará no stand institucional da Xunta de Galicia. O horario será de 10 da mañá ata 7 da tarde no marco de actividades programadas no recinto feiral e co fin de dar a coñecer ao público asistente as peculiaridades da Ribeira Sacra, plantada en forte pendente e as características dos nosos viños e a cultura da paisaxe, a denominación presentou hoxe un viño dunha adega. E maña martes dunha e cuarto do mediodía dúas, Ana Belén López Pardo, técnico da denominación de orixe, impartirá unha cata comentada dos viños da Ribeira Sacra. Na presentación tamén estará presente tanto a nosa carne coa presenza de ternera gallega como as castellas Castañas, baixo amparo da IXP Castaña de Galicia.